Preto de 200.000 persoas conviven día a día en Galicia cunha enfermidade rara. Cada unha coas súas peculiaridades, pero todas elas con algo en común. Son crónicas e teñen poucas alternativas terapéuticas. Moitas delas son tan misteriosas, tan descoñecidas pros propios médicos, que para chegar a unha diagnose o periplo pode ser de anos, de moitos anos. Se di que en torno a 10 anos mínimo o retraso no diagnóstico está por riba dos 10 anos. Na miña experiencia é superior. É dicir, xa digo, xa que lle comentaba antes de empezar esta charla, que outro día vi unha señora con 70 anos, que non o sabía. Estamos no centro que máis diagnoses fai en España de enfermidades raras. É a Fundación Galega de Medicina Xenómica, con sede no Hospital Clínico de Santiago. Aquí trabállase sen descanso, mañá, tarde, noite, semana, fins de semana e con recursos moi axustados. Todo para atender os 25.000 pacientes que teñen cada ano. Algo máis da metade padecen doenzas pouco frecuentes. Normalmente, por ser raras, moitas veces non se presta atención bastante, entonces quedan moitas veces deixadas da man de Deus, porque as farmas ou as farmacéuticas, a xente que tal, sempre interesa aquilo que o que negocio, interesa aquilo que máis volumen, e o que menos volumen, pois non lle prestan atención. Por iso está moi ben que un día alguén se lle ocurrera pensar a estas enfermedades pouco frecuentes e que prestarles máis atención, porque a merecen, e hai xente que sufre, e todas xuntas hai moita xente que sufre. E equilladamente, unha enfermidade rara afecta poucos individuos, pero a cousa cambia se sumamos os casos de todas estas doenzas. O resultado asombra. Hai 3 millóns de persoas afectadas en España e 30 no conxunto de Europa. A inmensa maioría das doenzas son xenéticas. Hola, David. Mira, queríache comentar, aproveitando que esta mañá o animalario, e teño unha sospeita de 2 ratos máis que poderían estar afectados. A orixe dunha desas enfermidades descubriuna o doutor Araujo, especialista en lipodistrofias. En 2008 chegou ás súas mans o caso de Celia, unha nena de Murcia a que lle diagnosticaron unha lipodistrofia conxénita de Berardinelli. Unha diagnose que non convenceu o doutor Araujo, que decidiu seguir indagando. Só tras o falecemento da nena, con 8 anos, puido desentrañar o misterio, dar coa mutación xenética que causa a enfermidade, e poñerlle un nome, que non puido ser outro que encefalopatía de Celia. Se trataba de unha nena que empezou a enfermar con 3 anos, e tuvo o primeiro contacto cando ela tiña 4 anos e pico, de Murcia. Estuvo aquí en Santiago, despois do calvario de 4 anos de ter unha filla en unha cama, e desconectada do medio, porque se trata de unha encefalopatía grave, pois tomaron a decisión de decir, bueno, pois isto pode servir para avanzar no coñecemento, inda que se trata de unha enfermedade que afecta a un caso 1.000 millóns de persoas. Precisamente esta baixa prevalencia é un dos factores que desaniman as farmacéuticas a fabricar e a investigar sobre posibles tratamentos. E cando se dá cun medicamento efectivo, este pode chegar a custar miles de euros. Escoitaron ben, miles de euros. Para que se fagan unha idea, unha inxección para paliar os síntomas da atrofia muscular espiñal, unha doenza rara, custa 300.000 euros. Só unha inxección que mellora e moito a calidade de vida dos pacientes. O problema vai ser sobre todo para o pago por parte dos sistemas de saúde que só está empezando a ter. Porque vanse desenvolver, pero a costes altos. Porque as fármacas ou a xente que as desenvolva vai ter que repercutir os gastos, e son gastos grandes, entón os medicamentos costan moito. Como vai facer o sistema de saúde para poder pagar isto? Tense que concienciar tamén que algo terá que facer para pagalo, é a sociedade, porque igual teremos que pagar máis impostos se queremos que xente que sufre poda deixar de sufrir. Isto para todo. A sanidade costa moitísimo. Os fármacos os fabrican as multinacionales farmacéuticas, e non nos engañemos, non son ONGs.
Entón, unha multinacional farmacéutica o que quere é rentabilizar ou ben o seu investimento en ciencia, en investigación, ou simplemente recuperar o gasto en patente. Entón, si o grupo, como estamos falando de enfermedades minoritarias, o número de individuos que poden ser subsidiarios de ese tipo de tratamento vai ser reducido. Por lo tanto, os precios, o coste de cada fármaco vai ser altísimo. Pero a cuestión é canto costa unha vida humana. Vale, aí vamos. 1, 2 y 3. Vale, me devuelves. Estamos no Centro Cívico San Diego, na Coruña. Aquí está a sede de Fegerec, a Federación Galega de Enfermidades Raras e Crónicas. Ofrécenlles aos pacientes información, servizos de fisioterapia, logopedia, asistencia psicolóxica, pero sobre todo, apoio e comprensión. A xente cando ven aquí ven moi desesperada. Vale, a veces chega sin unha demanda concreta, costa vir a unha asociación de pacientes, non é fácil chegar aquí, chegan moi nerviosos, moi perdidos, o medo a non saber que se van a encontrar aquí, porque en xeral o que din é que o que lle tira para atrás moitas veces é non querer enfrentarse, outras veces é porque xa teñen os seus propios recursos e non necesitan ver aquí. Lles dá moito medo chegar aquí e encontrarse con xente que este peor que eles, non? Porque é como un espello donde ven reflexado ou creen que aí va a estar o seu futuro. Porque si no, ¿dónde íbamos a ir? A ver, en realidad si no tenemos una federación que nos apoye y nos diga, bueno, hay esto, esto y esto, hay una fisio, hay una terapia, hay una psicóloga, hay un logopeda, hay un poco de todo para que te arropen un poco, porque tu familia sí te quiere y te sabe muy bien, pero no es lo mismo. Esta es otra familia diferente. E esta familia diferente axuda a moitas persoas, chegando ali onde lle custa chegar ao sistema público de saúde. Facelo non é doado, exixe moita dedicación e unha busca continua de recursos que lles posibiliten seguir prestando estes servizos. Hoxe por hoxe é unha parte fundamental na atención destes pacientes. Ten que haber un cambio de todo o sistema donde entre todos, porque estas enfermedades pouco frecuentes, as necesidades son tan enormes no ámbito da investigación, no ámbito no tratamento, no ámbito das necesidades básicas que hai que cubrir na vida diaria vinculadas á propia enfermedade, que temos que contar todos, temos que organizar ou planificar e incorporar o sistema de maneira coordinada as asociacións de pacientes e os propios pacientes, non? Entón, isto vai a supoñer un cambio sobre todo de mentalidade, de concienciación, tanto por parte de políticos, por parte de clínicos, por parte de profesionales que traballan no ámbito público de salud e, por suposto, tamén por nosa parte. Compartir datos, coordinar todas as partes implicadas son algunhas das premisas que escoitamos por parte dos profesionais que atenden estes pacientes. E vanse dando pequenos pasos. No mes de xaneiro, en Galicia, puxose a funcionar un rexistro de enfermidades raras. Aínda que os especialistas consultados para esta reportaxe temen que esta ferramenta só teña un mero valor estatístico, que só sirva para cuantificar casos. Xa sabemos que hai poucos. Desde o meu punto de vista, saber que hai un caso en 1 millón ou 2 casos en 1 millón cambia algo o conto? Non. O que cambia é facer registros como o que fixemos, o que temos feitos nós sobre lipodistrofias. A diferencia é que nós non só nos limitamos a indicar o número de pacientes, sino que facemos unha descripción clínica de todo, da historia natural dos pacientes, de cal é a resposta aos tratamentos que están recibindo, de cales son as súas, si se coñecen, cales son as variantes xenéticas que están involucradas en cada caso. Temos ademais un biobanco virtual, es decir, decimos, nós temos estas mostras biolóxicas, sean de texido, de ADN, de RNA, etc., a disposición dos científicos de calquer parte do mundo. É que pouco a pouco, moi pouco a pouco, vanse dando pasos. Estas enfermidades tan extrañas están deixando de ser invisibles. Cando falamos con pacientes hai unha frase que se repite. Nunca pensas que che pode pasar a ti, pero pasa. E entón a vida dá un xiro de 360 graus.
Cóntanolo Jesús e maila súa filla, Iria. Hai 2 anos que el recibiu a súa diagnose. Ela, esclerose lateral amiotrófica. Non é o final da vida, non é a morte. A morte xa verá, cando ve. Pero iso. Non é, incluso para temas de seguros e cosas, ao médico lle preguntei un día, oye, ti crees que isto é unha enfermedad terminal? E me di, home, terminal. Terminando, non sei, pero terminal non, porque terminal, pois, un cáncer ou tal. Por cuestións a veces, non sabes, de temas que hai por aí que tens que ir enterándote, porque é aprender cada día. E como di ela, antes, home, non quería ser moi malo, pero non veías a discapacidade, non a veías. E agora, ves todo. Ter visibilidade, facer que a xente coñeza a súa realidade. É unha das teimas das asociacións de pacientes e tamén dos profesionais que investigan estas doenzas, porque só facéndose visibles, facendo que a sociedade tome conciencia do seu problema, poden conseguir recursos para que a investigación siga o seu curso. Unha investigación na que os pacientes poñen todas as súas esperanzas. Que sepan que existen moitos profesionais no Sergas e tamén no sistema de investigación universitario galego, pero tamén en España, polo mundo adiante, que están volcados e dedicándolle a vida a isto, pero dedicándolle a vida inteira. Eso é unha cousa, é moi concienciados todos nós do problema que representa. Que temos que mellorar no diagnóstico e no tratamento, todo vai máis lento do que todos queremos. Pero claro que hai esperanzas. E que poden esperar, ademais, que en pouco tempo, en poucos anos, a revolución que está producindo todo o que é a terapia xénica e celular vai posibilitar tratamentos e melloras, ás veces non curacións, pero melloras en moitas destas enfermedades. E que a ver se entre todos podemos concienciar aos poderes públicos, tamén as farmas que contribúan a poñer tamén da súa parte para que todo isto poda ir máis a prisa. Pero eu estou seguro que de verdade que se abre se abre un horizonte de esperanza, que a ver se pode chegar a moitos da xente que sufre.